O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, acompañado pola conselleira do Medio Rural, María José Gómez, sinalou hoxe a necesidade de manter cando menos a presenza do Exército na nosa comunidade durante a fin de semana para axudar en labores de contención e recanalización. Estamos vendo aquí todos estes montes que están ao lado dos viñedos. Todo o tema das repoñer canalizacións para que non se produzcan, para prevelas, as zancas de contención que faga falta facer todos eses traballos que estamos ahora mismo evaluando. Xa hai varios concellos que se están dirixindo a nós, facendo petición nese sentido, acollendo o ofrecemento que fixo o presidente do goberno, outro día cando estuve en Ourense, hoxe mesmo facía outra vez o delegado do goberno, nunha entrevista que lle leí no medio de comunicación, pedir que o Exército nos bote unha man en todo isto, porque ten medios para poder facelo e a dimensión é moi grande. Na súa visita aos viñedos da adega Tapias Mariñán afectados polo lume en Verín, o titular do goberno galego destacou que se ven na provincia de Ourense a situación está evolucionando de xeito positivo. Non se pode baixar a garda e que seguimos necesitando axuda. O rural necesita apoio. A xente que traballa no campo ten que ter un prestigio, unha dignidade. Traballar no campo é tan digno como ser médico, periodista. Necesitamos o respaldo de toda a población. Non é posible que o campo nos lo queiran dirigir desde Bruselas. Teñen que estar aquí, sufrir o calor, sufrir o frío no inverno, que non podamos no inverno, no mes de xaneiro, encender un lume para quentarnos a hora de xantar ou a hora de almorzar, prohibido. Non podemos a hora de almorzar ter un lumiño porque está prohibido. É un respeto que parece que nos menosprecian a xente do rural. O presidente tamén se referiu ao impacto das lapas en zonas vitivinícolas a poucos días da vendima, xa que en algúns casos serviron de cortalumes, pero noutros non foi posible salvalos.